En Vilagarcía arrincou unha nova edición do Curtas Festival do Imaxinario. Nunha semana, este evento exhibirá máis de 100 filmes, este ano dedicados aos monstruos. Paula Cantelar, que está ali en directo, comezaron xa as proxeccións de terror. Si, xa se viron moitas hoxe aquí en Vilagarcía de Arousa, David, e ainda as que quedan porque este Curtas Festival do Imaxinario ainda continúa ata o 2 de novembro, coincidindo precisamente o famosísimo Halloween polo medio. E ollo, porque aquí o menos terrorífico que se puido ver hoxe en Vilagarcía foron eles, os cazadores de fantasmas, que tampouco se quixeron perder este festival, non é así? Están aquí agora para mirarme se teño ou non fantasmas. Un festival, por certo, que naceu no 1973 e que este ano mistura terror, tamén fantasía, en o que non solamente se puideron ver animacións, longametraxes ou curtametraxes, senón tamén exposicións das personaxes maléficas das películas, tamén incluso masterclasses para aquelas persoas que se queren dedicar ao xénero e ao cine, como poden ser as masterclasses para definir e para diseñar esas personaxes maléficas, así que xa ven, para todos os públicos e tamén para todos os gustos. A unha semana do Samaín, Vilagarcía é xa territorio de cine de terror e fantástico. O festival arrincou onte cun clásico alemán de 1924, precursor do cine de terror moderno, As mans de Orlac. E esta mañá a Sala Antón Rivas Briones abría de novo nesta edición número 53 do Curtas, cunha chea de actividades e máis de 150 proxeccións que se desenvolven ata o día 2 de novembro. Temos as películas máis, digamos, hardcore para o fan máis acérrimo, temos películas máis familiares para familias, exposicións como esta de Marvel para, digamos, o máis mainstream, e logo temos as dos monstruos tamén para os máis heavy metal, non? Moitas delas, a inmensa maioría en Premier Galega como mínimo, moitas outras en Premier Nacional, Europea, Mundial. La Casa en el Árbol levou esta tarde os espectadores ao bosque de Ceánuri en busca dun depredador. ¿Y si no solo vuelve Jesús? ¿Y si también vuelve él? La acogida, la verdad, que ha sido encantadora. La gente se ha quedado totalmente mirando la pantalla, que era lo que esperábamos. Y nada, y con muchas ganas de ver opiniones y tal, porque la verdad que se ha hecho con mucho cariño. La primera vez que enseñamos la película aquí en territorio español y pues la verdad que un placer como nos han acogido en Curtas, un sitio espectacular. E desta hora na pantalla temos a tensión dunha colección de cintas de vídeo de Halloween, onde se loita pola supervivencia entre trucos e tratos de historias enrevesadas.